156,9 millóns de euros, ese será o orzamento da Deputación de Pontevedra pro vindeiro 2018. Esta mañá foi presentado pola presidenta e vicepresidente desta entidade. Ambos salientaron que se trata dun orzamento que amosa unha vez máis a boa saúde coa que conta a Administración provincial. Eu resaltaría varios aspectos. O primeiro, que facemos un orzamento moi prudente. Razón, non están aprobados os orzamentos do Estado, polo tanto non sabemos cal vai ser a aportación. A previsión é que vaya a subir máis do que recollemos os orzamentos. Esa é a primeira idea. Segunda, a Diputación de Pontevedra ten unha saúde económica envidiável, porque agora aprobamos prudentemente un orzamento de 156 millóns, pero entre as incorporacións de remanentes afectados e de remanentes libres, facilmente a final de ano vai seguir aos 190. As cifras máis relevantes que salientou a presidenta da Deputación son os 42 millóns de euros destinados ao Plan Concellos, os 4 millóns para tratamento e xestión de residuos, os 14 millóns para a área de emprego, os máis de 17 destinados á mobilidade, os 3,9 para o turismo, os 10 millóns para a cultura e lingua ou os 4,4 millóns de euros destinado ao deporte. Con estas contas sobre a mesa, Carmela Silva salientou que a Deputación é unha das administracións que máis recursos destina por habitante. De feito, pasamos dun ratio de investimento de 45 euros por habitante a 48 euros e en gasto de 160,8 euros por habitante a 166 euros por habitante. Por lo tanto, somos unha das administracións que dedica máis recursos por habitante. En relación á débeda, Silva amosouse satisfeita co pagamento que se está realizando da mesma. No que se refire á débeda, o endebedamento vai disminuir un 6,4 millóns de euros, é dicir, o orzamento da Deputación cumpre o requisito de estabilidade orzamentaria, regra de gasto e límite de débeda. Quero lembrar que recibimos unha herdanza dunha débeda viva de 39 millóns de euros, que nos propusemos chegar a metade do endebedamento en 2 anos e que o cumprimos, e que ao rematar o 2018 a débeda viva estará en pouco máis de 12 millóns de euros. Estes orzamentos, que supoñen un incremento do 2,95% máis en relación ao pasado ano, serán presentados e aprobados nun pleno extraordinario que terá lugar o vindeiro martes 28 de novembro.